Unha parte importante dos produtos dos supermercados están envasados con plástico. Os produtos de panadería se poden comprar a granel, pero para iso é necesario coller unhas luvas de plástico. Os produtos de pastelería nos supermercados están todos envasados con plásticos. En cambio, se vas a unha pastelería, podes atoparlos envoltos en papel. Algunhas das frutas a granel temos que metelas en bolsas de plástico. As verduras están todas envasadas en plástico. E os conxelados. E os zumes. Como podedes ver, todos podemos aportar a noso grande area. Todos temos a responsabilidade de reducir o consumo do plástico. E recordade que os envases e os bricks van no contenedor amarelo.